Eu son Sergio Casal. Espera, que estaba facendo así, podes repetir? Sí. É que se me está poñendo algo nos ollos, ademais do sol. Benvidas a Toxío. Eu son Sergio Casal Eu son Nuria Espasandín. e vimos contarvos unha cousa moi especial. Estou super emocionada, Hoxe lánzase o que é Toxío e o que é a grande noticia que lle vai dar todo o seu contido realmente a Toxío, lánzase, bueno, ten lugar dentro de un mes, nese pouco. Un mes escaso e que, sen paños quentes, ímonos percorrer o mundo. Sí, temos unha viaxe de ida sin billete de volta. Cara? Asia. Alá. Pois sí, esa é a grande noticia, ímonos, só temos un billete de ida e non temos nin idea de cando imos volver. Esperamos tardar tempo, pero eso só o dirá o camiño. E o que vos queríamos explicar neste vídeo de benvida é que imos empezar este proxecto espectacular un pouco antes de Asia, en Bulgaria, despois imos percorrer Turquía e despois virán un montón de sorpresas que iremos compartindo con vos nesta nova canle, nesta nova fiestra de cara ao mundo, de cara a ti, e esperamos que nos acompañes porque vai ser apaixoante para nós e para todo o que se queira unir a esta aventura. E preguntaraste por que che contamos todo isto a 8 de setembro se realmente isto non vai acontecer ata outubro. É que en toxío.gal, nesta pequena fiestra que temos en YouTube tamén, empezará a crearse contido dende xa. Hoxe está publicado o primeiro artigo e realmente imos seguir compartindo un pouquiño a nosa aventura xa polos 9 países que xa visitamos xuntos. E separados tamén, algún. Queremos compartir con vos a nosa experiencia previa a través de moitos artigos, imaxes, vídeos que iremos compartindo nesta fiestra que é toxío.gal. Estamos moi contentos coa nosa vida aquí, Galicia flípanos e sabemos que é o mellor sitio do planeta, pero realmente estamos como sedentos de aventuras e queremos vivilas polo mundo e imos compartilas contigo. Acompáñanos.